Que tal como están benvidos? O Obradoiro entra xa na recta final da Liga Endesa, quedan 4 xornadas e 2 delas celebranse nesta mesma semana. O primeiro partido será mañá mesmo no multiusos de Sar contra o Cajasol, un equipo que se xoga seguir metido en postos de playoff, mentres que os de Moncho Fernández xa teñen asegurada a súa permanencia, así que agora queda agradar o máximo posible a súa afección. Desfrutar do baloncesto. O Obradoiro leva a meirande parte da temporada tendo complicacións para adestrar por mor da ausencia de xogadores, ben por lesións ou marchas inesperadas, pero botando un ollado ao adestramento desta mañá, a situación parecía todo o contrario. Na pista do multiusos viase hoxe un grupo amplo, e que no comezo da sesión xuntáronse Oriol Llungente e Iñaki Sanz, que seguen fora de xogo cos Richi Guillén, Albert Homs ou Diata Diop, que está a adestrar co equipo igual que fixera no verán. Os de Moncho Fernández afrontan os 4 partidos que faltan para o final de Liga con tranquilidade, despois de conseguir xa o obxectivo da permanencia. Nos jugamos mucho. Podríamos entrar en las generalidades de jugar ante nuestra gente, profesionalidad, sponsors, nuestro trabajo, etcétera, etcétera. Pero luego es que hay cosas muy tangibles, ¿no? Que es la clasificación, acabar en un puesto u otro es totalmente diferente. Nuestro público paga por vernos dar lo mejor de nosotros mismos. Claro que nos jugamos muchas cosas. Vamos, malo sería si nos dejásemos llevar. Por certo que a continuidade na Liga Endesa selouse a pasada xornada fora da casa, así que mañá toca celebrar coa afección e a afección co equipo. Para nosotros a mellor forma que tiene a gente de agradecérnoslo, aunque yo creo que es bidireccional, es que nosotros tamén se o tenemos que agradecer a ellos, ¿no? Es viniendo al partido como hacen siempre, y siempre vienen y siempre nos animan y siempre nos apoyan. El partido de Valladolid es una muestra, cuando máis chovía, máis berraban, ¿no? Y siempre están, cuanto máis falta nos hacen. O rival de mañá no multiusos de Sarno, que será o penúltimo partido na casa, é o Cajasol, un equipo con moita xuventude e que loita por manterse nos postos de playoff. Es un poco sorpresa, pero muy meritorio desde el primer día. Es decir, la sorpresa a veces es, caramba, nadie. Tiene mucho mérito lo que están haciendo el equipo más joven de la liga que está peleando por entrar en ese playoff, donde se quedarán, si ellos entran fuera, equipos con mayor pedigrí a priori, ¿no? Me refiero a pedigrí de plantilla, ¿no? Porque Cajasol sea un equipo pequeño. Además, llegan da man de Aito García Reneses. Yo creo que Aito son palabras mayúsculas. A modo anécdota, recuerdo mi primer partido en un banquillo CB, fue como ayudante en Gijón en la 2000-2001. Y recuerdo cuando jugamos contra el Barça de Aito, que me dijo Moncho López, ¿cuándo le pides el autógrafo? ¿Al principio o al final? Dije, yo no sé, a ver cómo queda mejor, ¿no? Pues yo sigo teniendo esa sensación. Aito es un referente para todos los entrenadores de mi generación y supongo que para otros también. Moncho Fernández ten a todos os disponibles, aínda que Miki Estobar segue tocado pola súa escordadura no nocello e apura a súa recuperación. E mañá será unha data especial para un dos xogadores do Obradoiro, para Alberto Corbacho, que está de aniversario. Corbacho, que estivo nos mellores momentos do Obradoiro, nos seus grandes logros. Imos repasar cales son. Alberto Corbacho xogará mañá, se nada o impide, o seu partido número 100 na máxima categoría do baloncesto español, e todos eles co seu actual equipo. O aleiro mallorquín chegou á Liga Endesa da man do Obradoiro, sendo un dos artífices do ascenso dende a Lebouro e tras gañar a Copa Príncipe. Despois chegarían moitas máis alegrías, conseguir manterse na ACB e incluso chegar a clasificarse para xogar o playoff polo título na campaña pasada.
Pola súa parte, o Santiago Futsal finalizou xa a súa temporada. Agora tócalle á directiva traballar duro para tratar de solucionar os problemas económicos e darlle continuidade ao club. Onte estiveron no Pazo de Raxoi e tamén tiveron a súa cea de despedida. Un partido de fútbol informal e unha cea rematou onte a temporada o Santiago Futsal, que antes fora recibido no Pazo de Raxoi polo alcalde compostelán. Plantel, corpo técnico e directiva reuniuse o completo no Concello despois de pechar a campaña sendo campeóns da Copa Xunta por sexta vez. Clasificarse pro playoff como viña sendo habitual non puido ser esta vez, aínda que os de Santi Valladares estiveron nos 8 primeiros postos durante toda a temporada. Aínda así, o Santiago Futsal despídese desta campaña despois de facer un gran papel na Liga, de xogar a Copa do Rei, a Copa de España e rematar como campeóns desta Copa Xunta. Méritos que recoñeceu o alcalde de Santiago, Ángel Currás. Sempre digo que, e o recordaba ahora, ¿no?, que Santiago comparte co deporte unha idea que é a meta. A Praza do Obradoiro é meta, e tamén é meta de peregrinos, pero tamén é meta para os deportistas. E moitas veces foi meta para o Santiago Futsal. Foi meta con grandes trofeos. Creo que están pasando un mal momento e creo que hai que destacar precisamente nas dificultades que vive o club o esforzo solidario dos xogadores, o esforzo solidario da directiva, do cadro técnico e, por suposto, da afición. E iso ten moito mérito. E eu lle decía ao presidente que, lóxicamente, dentro das nosas posibilidades que estamos dispostos a loitar con eles para resolver un problema derivado das circunstancias económicas tamén que estamos pasando e que afecta, por suposto, os patrocinios, que afecta aos clubs. Pero Santiago Futsal é un club grande, sabemos que saldrá desto. E que o alcalde non se lle escapa a delicada situación na que se atopa o Santiago Futsal, que, debido aos problemas económicos, loita pola súa continuidade. Colaboramos, por suposto, no recinto deportivo do Multiusos de Sar, que colaboramos tamén cunha subvención nominativa, que non sempre é a que nosotros quixéramos dar aos clubs, pero temos tres grandes clubs na élite: o Compostela, o Obradoiro e o Santiago Futsal. Nese sentido, seguiremos colaborando con eles. Hai prevista unha subvención nominativa tamén este ano. Sempre que poidamos, lóxicamente, faremos ou intentaremos que un club como Santiago Futsal continúe dando éxitos a Santiago. A directiva do Santiago Futsal quedalle moito traballo por diante, como xa demostraron dende os seus comezos, a esperanza é o último que se perde. Que esperamos nestes dous meses poder traballar nese capital privado que é esencial para que un proxecto desto salga, porque eu non son partidario de que os proxectos se basen en dinero público. Creo que a carga da administración é alta, ten que satisfacer moitos intereses, son moitos sectores da ciudadanía que teñen problemas, que tamén teñen dereito a que o Estado Social lles cubra mínimamente parte dese déficit que poden ter. Entón, a solución é que dunha vez consigamos que sponsor, patrocinios privados, aposten por nós. O club prepara unha lei concursal, o que condiciona que, polo momento, non se poida pensar moito en confeccionar o próximo plantel. Hai xogadores que teñen contrato en vigor, hai xogadores que xa nos manifestaron pois o seu apoio ao club incondicional, o cual agradecemos moito. Pero claro, non podes chamar un xogador para intentar reforzar o club cando a xente que tes na casa non cobra desde Nadal. Iso me parece moi pouco serio. Para os xogadores tamén foi unha temporada dura, como ben deixa claro o capitán David Ruiz. Por nuestra parte, creo que hemos hecho nuestro trabajo. Los objetivos que nos habíamos marcado los hemos conseguido, salvo el no clasificarnos para el playoff, que sí que nos ha quedado más sabor de boca, pero por el resto pues hemos terminado contentos en ese aspecto, ganando la Copa Xunta. Yo la verdad es que tengo un año más de contrato, pero sí que es verdad que con lo que se nos adeuda de este año y la inestabilidad que hay, bueno, pues sí que no yo solo, sino creo que todo el mundo, tanto jugadores como directiva y lo que es todo el club, se debe de replantear si va a poder asumir y no vamos a estar en las condiciones que, bueno, que hemos estado estos dos últimos años sobre todo. Entonces creo que hay que poner los pies en el suelo y saber si se puede afrontar la próxima temporada.
David é un dos xogadores máis implicados co club, pero recoñece que a situación é complicada. Ya llevo 6 temporadas y estoy contento. Es un club pues ejemplar, yo siempre lo he dicho, que se trabaja muy bien, pero bueno, creo que ahora mismo lo principal es eso, saber si estas deudas se van a poder afrontar y la próxima temporada va a haber una estabilidad, que es lo que ahora mismo se necesita. Así as cousas, os xogadores comezan as súas vacacións. A directiva aínda lle quedan uns cantos partidos que xogar. E rematamos falando do Compostela, pero neste caso por mor dunha publicación que presenta o club mañá ás 8 da tarde no Hotel Puerta del Camino. Trátase dun libro de fotografías que recolle a historia da SD dende 1963. A temporada pasada, SD Compostela realizou varios actos para conmemorar o seu 50 aniversario, unhas celebracións que culminan cun libro recopilatorio. Nesta publicación, que se presentará mañá no Hotel Puerta del Camino ás 8 da tarde, faise un repaso a través de fotografías da historia do club ao longo destes 50 anos, e que dende 1963 foron moitos os cambios sufridos nunha entidade que chegou a estar na primeira división. Os primeiros tempos e máis os recentes, co resurdir da SD ascendendo de preferente a terceira e desta a segunda B, están reflexados nas imaxes que forman este libro, que leva por título Os peregrinos do fútbol, 50 anos de camiño. Con isto rematamos por hoxe o noso espazo de deportes, agardamos que o desfrutaran e xa saben que mañá voltamos con máis novas. Graciñas por atendernos e ata mañá.